tal? Moi boas noites. Segunda noite electoral en Canal Rías Baixas. Esta noite o municipio protagonista é o de Pontecesures. Tres candidatos daquela localidade veñen debatir a este plato de televisión. Paso xa a presentalos. A miña dereita teño o candidato do Partido Popular, Juan Manuel Vidal. Boas noites. A candidata do Bloque Nacionalista Galego, Cecilia Tarela. Boas noites. E completa este debate o candidato do PSDG-PSOE, Roque Araujo. Moi boas noites. Alégrome, por certo, de que estean os tres aquí, aínda que falten dous dos candidatos que se presentan ás eleccións, porque hai 4 anos o certo é que Pontecesures non tivo debate pola ausencia de 4 dos seus 5 candidatos. Tan só un, o candidato do Partido Popular, hai 4 anos tivo a ben participar no debate de Pontecesures. Falando de ausencias, teñolles que comentar as dúas que temos esta noite. A primeira, unha ausencia xa habitual nos debates electorais de Canal Rías Baixas, a candidata de Independientes de Pontecesures, Isabel Castro, que tampouco veu a cita de hai 4 anos, no 2015, daquela alegaba ou nos indicaba o seu malestar con esta cadea polo trato recibido 4 anos antes, no 2011, porque, segundo dixo, non puidera vir no seu sitio onde ela debería estar sentada, había unha cadeira co nome da súa formación. Ben, as normas pouco variaron dende aquela ata agora e ante unha ausencia non xustificada, pois temos que repetir esa mesma escena dunha cadeira baleira por parte de Independientes por Pontecesures. A outra ausencia é o de Terra Galega. O seu actual líder, Ángel Souto, non participou tampouco no debate do 2015. Desta volta, sí que amosaba a súa disposición a participar. O caso é que, segundo nos comentaba, non ten a certeza de que se poida presentar Terra Galega ás eleccións municipais deste 2019. Segundo nos indicaba, non completaron aínda a súa lista, a súa candidatura, e, polo tanto, non teñen garantizado que poidan concorrer como unha candidatura máis para as eleccións municipais. Tanto o señor Souto como a dirección deste programa entendemos que o máis razonable sería que, polo tanto, non participase ata saber, ata confirmar se efectivamente se pode presentar ou non a esas eleccións do vindeiro 26 de maio. Aclaradas estas dúas ausencias, Independientes por Pontecesures e Terra Galega, imos coñecer algún dato máis do concello que protagoniza esta noite. O concello de Pontecesures, situado na comarca de Caldas, ten unha superficie de pouco máis de 6,5 km. Ata o ano 1926 estaba integrado como parroquia no concello de Valga. A súa poboación mantívose prácticamente estática nos últimos anos. Na actualidade, no municipio viven 3.037 persoas, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística. O vindeiro 26 de maio, os veciños de Pontecesures están chamados a elixir a 11 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nas pasadas eleccións do 2015, o PP foi a forza máis votada. Os populares conseguiron 3 representantes. O BNG pasou a ser a segunda forza, obtivo 2 actas, as mesmas que acadaron o resto de formacións que conseguiron entrar na corporación: Terra Galega, Independientes de Pontecesures e o PSDG. Por número de votos, os populares sumaron 441 papeletas. O BNG colleitou apoio de 375 veciños, mentres que Terra Galega recibiu 314 votos. Independientes de Pontecesures conseguiu 305 sufraxios e os socialistas, por último, 269. O mandato en Pontecesures comezou cunha alcaldesa e rematou con outro. A nacionalista Cecilia Tarela fíxose co bastón de mando no 2015 á fronte dun goberno tripartito composto polo propio Bloque, Terra Galega e o PSDG. O Executivo resistiu ata maio de 2016. A aprobación dunha moción de censura outorgáballe a alcaldía ao PP grazas a 2 grupos xurdidos anos antes das súas propias filas. Os 3 votos do PP, os 2 de Independientes por Pontecesures e un dos 2 edís de Terra Galega colocaban a alcaldía o popular Juan Manuel Vidal. Os 2 membros de Terra Galega abandonaran o tripartito encabezado polo Bloque uns meses antes, deixando en minoría. O seu líder na localidade, unha vez prosperada a moción, pasou a formar parte do novo Executivo. O seu número 2, en desacordo con esta decisión, optou por non formar parte do goberno encabezado polo PP. Mantívose no partido, pero a diferencia do seu número 1, sentado na bancada da oposición. Meses despois, Janeiro abandonaba o grupo de Terra Galega, converténdose en concelleiro non adscrito. Pois agora que xa coñecemos máis datos do que aconteceu nos últimos 4 anos no concello de Pontecesures, arrancamos coa primeira rolda de intervencións na que cada un de vostedes, dos 3 candidatos aquí presentes, ten a oportunidade de dirixirse durante un minuto aos seus veciños e veciñas coa mensaxe que lle queiran transmitir. Comeza o candidato do Partido Popular, Juan Manuel Vidal, cando queira. Gracias. Neste primeiro minuto quero dirixirme fundamentalmente a estes cesureños e cesureñas que durante estes últimos 3 anos teñen percibido
o día a día e a evolución con toda a seguridade a mellor de como foi indo o pobo de Pontecesures. Isto hai que ter en conta, ou quero deixar claro, que este non é fruto, esta circunstancia non é fruto do azar, de ninguna ciencia infusa, non? É froito dun traballo continuo, planificado, tamén dun resultado, dunha búsqueda de consensos que foi noutras épocas pretéritas foron imposibles, non? E dun xeito tamén de facer as cousas que únicamente se pode coñecer cando se leva xa algún tempo facendo. Non temos observado tamén noutras convocatorias electorais un pouco cal eran as pretensións de cada un pouco... Ata aquí, deixámoslo aquí, despois teremos ocasión tamén de seguir falando e escoitando o candidato do Partido Popular. Un minuto pasa moi rápido, e a quenda da candidata do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Bueno, eu creo que toca facer un resumen destes 3 anos, breve, pero conciso. 3 anos nos que xa no seu día dixemos que este equipo de goberno o único que nos iba a traer formigón. Vemos unha falta de traballo, problemas cas subvencións, problemas cas asociacións, clubes, traballadores e protección civil, non se cumple nin o pago medio a proveedores nos seus plazos legais, falta un orzamento que non se fixo nestes 3 anos, non se utiliza un superávit que é bastante contundente, non foron capaces nin de mercar un coche da policía local dende setembro de 2007, tendo a subvención dende marzo de 2008, son inexistentes as actividades culturais, e toda a actividade existente pois é un fracaso. Carreira popular, cabalgata de reis, entroido, festa de lamprea. Dos outros 2 membros do equipo de goberno, a verdade non esperábamos moito, xa eran vellos coñecidos para nós, pero do alcalde, creo que os cesureños e cesureñas esperaban algo máis que corbatas e fotos con lampreas. Moi ben, pois ata aquí, 56 segundos iniciais pro bloque, pecha esta rolda, primeira rolda, o candidato do PSDG-PSOE, cando queira. Moitas gracias. Si de algo serviron estes 3 anos que levamos de goberno do Partido Popular e do señor Seaje, foi para que os veciños e veciñas de Pontecesures puderan comparar a xestión desenvolvida hasta o momento e a que se fixera antes. Esta etapa destes 3 anos vai quedar marcada, evidentemente, por un profundo declive en Pontecesures. Declive en todos os aspectos, declive económico, declive social e cultural. E todo elo, ademais, aderezado por uns xeitos de gobernar que a nós, membros da oposición, xa nos ten acostumbrados en certos momentos pola arrogancia e a prepotencia, pero sobre todo pola falta de diálogo. Diálogo con moitos colectivos do noso pobo, que creo que é unha marca característica do seu xeito de gobernar. Moi ben, pois completada esta primeira rolda inicial de intervención, imos meternos de cheo no primeiro bloque de contidos que vai centrar a nosa actualidade nos vindeiros minutos. Imos falar de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións e de servizos públicos, desas dotacións e de equipamentos de servizos públicos. Vai arrancar esta rolda a candidata do BNG, Cecilia Tarela, cando queira. Primeiro comentar que hai un abandono total do patrimonio e do que non é patrimonio. Pontecesures está en abandono tanto de edificios, tanto que son patrimonio como son públicos, como todo patrimonio privado, que tamén hai moito. Faría falta o saneamento integral da ría, da Ulla, para que non contamine a ría e que fora unha realidade de algunha vez. Volvo a reincidir. Un dos servicios públicos que tamén hai que dar en condicións é que a Policía Local poida ter un coche en condicións para dar un servicio aos cidadáns. Volver a reactivar o servicio de protección civil, que para os veciños é fundamental, xa que dan un servizo extraordinario durante moitos anos e ahora mesmo non o están facendo. Embellecer os miradoiros tanto do Pino Manso como do Galiñeiro, e sobre todo do Pino Manso, que levamos 2 anos esperando unha obra dun talude que pon en risco os nenos e nenas que van ao colexio. Conseguir un auditorio para Pontecesures para poder potenciar actividades culturais. En definitiva, non se pode consentir que este pobo este moitos edificios en ruínas, non? Pensamos que hai que incentivar un plan de rehabilitación de vivendas, porque se alguén baixa pola nosa rúa central ve que, non tanto no medio, pero para a parte de arriba e para a parte de abaixo, a maioría das vivendas están en ruínas. E despois,
Outras infraestructuras que están en bastante mal estado son calquera infraestructura deportiva, non? Tanto pabillón, como campo de fútbol, como club náutico, non? Creo que necesitan unha revisión integral, sobre todo no tema de vestiarios e demais. Pois escoitadas as primeiras propostas do Bloque Nacionalista Galego, escoitamos agora as do PSDG, cando queira. Bueno, había que lembrar que ao longo destes 3 anos prácticamente todas as obras que se levaron a cabo no Concello de Pontecesures foron financiadas pola Deputación de Pontevedra. Unha institución, por certo, que foi obxecto dun escrache por parte do señor Seaje. Tamén recordar que unha gran parte destas obras de servicios permanecen sen executar. De feito, do ano 2017 estamos falando dun nivel de execución do 50%, do 2018 o 100%, tamén do 100% evidentemente do ano 2019, que isto é unha mostra evidente da inoperancia do equipo de goberno para sacar adiante obras importantes para o Concello. E quizás dentro desas obras, pero tamén dos servicios financiados pola Deputación, e como apuntaban antes, o caso máis flagrante é o da Policía Local, que é inconcebible que a estas alturas teñen que facer o seu traballo sin un vehículo apropiado, axeitado para as súas tarefas. Con unha subvención que leva concedida fai case 2 anos. Tamén reseñar que hai un considerable desequilibrio na realización de obras e infraestructuras. Hai algúns lugares do Concello, como por exemplo San Xulián, Grobas, Fenteira, que non tuveron millor algunha nestes 3 anos. E por último, cando se executan, cando se levan a cabo as obras, xa na liña na que nos ten acostumbrados, non hai consenso ca veciñanza, non hai diálogo ca veciñanza, entonces, claro, eso xenera conflitos a hora de iniciar as obras. Pois escoitamos agora o candidato do Partido Popular falar destes asuntos de infraestructuras, urbanismo e dotación de servizos en Pontecesures. Era previsible un pouco que se empezara así por este tema. Ben decía calquera dos dous meus interlocutores. Digo calquera porque, bueno, constituyen tanto un como outro un tándem inseparable para isto e para calquera outra cousa que se mova desde o Concello. Pero, efectivamente, falaba no pleno da toma de posesión veñen a polo formigón, pois, bueno, efectivamente, non todos son formigón, é dicir, hai que ver, se facemos unha comparativa de cuáles son as inversións en infraestructuras, que é justamente do que estamos falando neste bloque, pois podemos chegar a unha conclusión de que dificilmente, bueno, é dicir, non sei se se conseguiu uns niveles de inversión semellantes aos destes 3 últimos anos, non? Podemos pasar de casi 600 ou 700.000 euros no período anterior, onde gobernaron eles, hasta a actualidade, onde hai casi 2.800.000 euros de inversión, parte delas sin licitar. Non dos datos que falaba o señor Araújo, evidentemente hai algunha pendiente de axudicar, pero non nese boa parte de todas as obras. De feito, pois, bueno, ten a súa disposición cando queira velo, tamén se ben é certo que normalmente cando se lle poñen os expedientes a disposición, ou ben non ben, ou cando ben xa ben tarde, non? Pero que todas esas obras están aí para ver, e tendo en conta tamén un hándicap importante, é dicir, a posta en práctica ou a implementación da nova lei de contratos pois foi para todos os concellos, incluído para o Concello de Pontecesures, foi un tema demoledor. A nova lei 9/2017 limita moitísimo a capacidade operativa dos concellos, moito máis a capacidade operativa dos concellos pequenos, porque, bueno, reduce moito a cuantía axudicable das obras, tamén limita a unha única adxudicación por ano a cada unha das empresas, e tamén hai unha fragmentación en lotes que é inevitable. Por tanto, como corolario a todo isto, é dicir que casi cuatriplicar, ou máis de cuatriplicar, as inversións en infraestructuras con este ambiente legislativo, eu creo que é máis que exitoso. Moi ben, completada esta primeira rolda sobre estes asuntos que estamos a tratar, quero lles dicir aos candidatos que, a pesar de que eu estea marcando os tempos e as quendas de palabra, sí que é certo que isto é un debate. Eu supoño que os veciños e veciñas da súa localidade agradecerán tamén o intercambio de pareceres, sempre cando se respecten pois as mínimas normas de educación, por suposto. Entón, pois agora vimos dar de novo a palabra para que continúe falando deste asunto, das infraestructuras e das dotacións que hai que mellorar e tamén das que están pendentes por executar no Concello, que anda do BNG. Bueno, eu creo que hai
Terei que dar algunha contestación ao que acaba de dicir o señor Seaje, non? Eu non teño ningún tándem inseparable con ninguén, pero creo que a veces cando hai boa relación se traballa bastante máis a gusto, non? Cousa que no seu caso non pasa. Dos 600.000 euros que fala hasta os 2.800.000 euros, teño que dicir, e que xa o recalcou o señor Araújo, que é gracias á Diputación de Pontevedra. Diputación que antes, cando estábamos nós e gobernaba na Diputación no Partido Popular, os 600.000 euros era o que chegaba. E ora, sendo alcalde do PP e sendo a Diputación do PSOE e do BNG, chegan moitos máis cartos, inda que vostede túa pouca vergonza de ir a facer un scratch ali, non? Levamos 3 anos escoitando a nova lei de contratos, non sei como fan no resto dos concellos. O vostede sempre está ca lei de contratos, pero eu vexo que no resto dos concellos salen as subvencións no seu plazo, que están nas subvencións do ano 17. Non ten nada que ver as subvencións ca lei de contratos. Sí, porque non dan sacado as subvencións adiante, porque están pedindo prórrogas día tras día a todos os sitios, porque non dá feitos plazos. Non sei como fan o resto dos concellos. Hai concellos máis limitados en persoal que nós aínda. E dan sacado subvencións adiante. E estamos falando que se están executando subvencións do ano 2017. Poño o caso ben claro. Ten para mercar un coche os cartos desde marzo do 2018. Si, vou volver co coche porque é vergonzoso. Ten os cartos desde marzo do 2018. Estamos en abril do 2019 e non foi capaz nin de comprar un coche. Cousa complicada, moi complicada. Entón non me veña sempre ca lei de contratos, porque xa é algo que estamos fartos e aburridos de escoitar e non dá solución. A lei de contratos, e antes nós estuvemos a Montoro tocándonos as narices. Non ten nada que ver Ahora é a lei de con isto. contratos e antes era Montoro. Vamos dar 20 segundos ao Partido Popular e continúa o PSOE. Como se adxudica e como se licita unha obra. Non ten nada que ver o procedimento actual co anterior. Efectivamente, non se licitou ou non se sacou a licitación un coche da Policía Local. Non se licitou, evidentemente, pero sacáronse 25 obras no sitio do Policía Local. Gobernar é priorizar. Se para usted prioritario para ahora é un coche da Policía Local, que efectivamente están andando noutro. Un coche de emerxencias que pode suplir perfectamente en tanto en canto non se saco da Policía Local. Estou falando nas obras do 2017. Aclarado este asunto, teremos máis tempo para continuar e a quenda do candidato do PSD-PSOE, así que escoitámolo. Por referencias polo que decía anteriormente, evidentemente, con o representante do bloque hai unha boa relación e unha forma boa de traballar. Non podo decir o mismo a vista das illas vacías co grupo de goberno que ten vostede no seu momento. Evidentemente xa noto certa desconfianza por parte deles. Estou en meu turno de palabra. Estou en meu turno de palabra, gracias. Evidentemente, eu decíalle que hai inoperancia. É inoperancia. Nunca tuvo tantos cartos a súa disposición para facer obras. Se non as executa, se non as saca a concurso, é problema do equipo de goberno, é problema que non sabe organizar o traballo do Concello, nada máis e nada menos. Que ora ten máis disponibilidade de cartos? Evidentemente. Por parte da Diputación? Seguro. Pero deixeme a Diputación. Seguro que sí. Parece que a Diputación. Seguro que a Diputación. Señor Vidal, imos deixar que remate, que agora ten vostede a quenda. Vale. Non, para nada. Parece que vimos a falar da Diputación. Continúa, señor Araujo. E o que é certo tamén é que as obras, as poucas obras que realizan, non teñen un equilibrio. Estou falando de outra cousa. Eu tamén teño listados. Eu tamén teño listados de todas as obras que fixeron e as que teñen por facer. Pero, bueno, é evidente que hai un desequilibrio. Hai veciños e veciñas que non viron mellorada a súa calidade de vida por obras, estaba lle dicindo, Sensulián, Grobas, Fenteira. Por qué? Porque se dá prioridade a uns e outros non. Non, a ver, sempre cedamos esa quenda de palabra ao candidato do Partido Popular, adiante. É dicir, hai que ver onde temos que priorizar obras, onde hai obras que xa están feitas e onde hai necesidades de que se fagan. Ás veces estánse facendo obras sobre obras. Pode ser que se, decir, seguramente. Obras seguramente. Está ben que o reconozca, eso agradece. Evidentemente, pero cada obra desa mellora a situación anterior. Pero non sería mellor Imos primeiro escoitar os argumentos do candidato do Partido Popular, hai máis tempo despois. É dicir, o señor Araujo parecía aquí un nuncio apostólico da Diputación de Pontevedra. Non, nuncio apostólico en todo caso usted. Pero non ten nada a dicir, aquí sacáronse obras da Diputación e sacáronse obras da Xunta.
calquera delas, é dicir, todos eles aportaron e conseguíronse. Insisto, non foi caído del cielo, a Diputación non nos dou, desde logo que seguramente seguindo o criterio de algúns de vostedes, que van vos tamén de pasear pola Diputación de Poder, para conseguir que non entraron duro en Pontecesures, o cal, bueno, fala un pouco de certa deslealtade. É unha acusación moi grave. Imos deixar que remate o candidato do PP. Calquera das dúas institucións aportaron diñeiro, pero non foi un regalo, houbo que ganalo e houbo que presentar proxectos que outros concellos, casi todos deles, tamén dunha maneira así un pouco insólita, todos do Partido Popular, non chegaron a alcanzar. Entón, bueno, tamén podemos falar de certo sesgo, se vostede quere, no reparto de fondos públicos, no caso da Diputación. Imos dar a palabra ao BNG por seguir un poquinho a orde establecida. Falta a verdade, como sempre, pero xa estamos acostumbrados. Eu non vou a chamarlle aquí a nadie nada, pero, bueno, vostede falta a verdade cada 2 por 3. Falta a verdade no momento que di que nós fomos pola Diputación, e eu vou a falar en nome do BNG, a ver se non lle daban subvencións. Minte máis do que fala, xa yo digo así de claro. En ningún momento. E hai que decir, gracias a que lle están dando prórroga, de prórroga sobre prórroga, de outra prórroga, porque senón perdería a mitad... Dánola a nos e a todos. Eu teño que falar do Concello de Pontecesures e de vostede que é o alcalde. A min o resto dos concellos, ahora mismo, importanme bastante pouco. E se non perdería un montón de subvencións. É que dá usted a sensación de que temos que pedir prórroga porque as perdemos, se non é certo. Non, porque se lle acaban os plazos e teñen que pedir prórroga. Por eso estamos no plan concellos do ano 17. É a propia Diputación moitas veces a que anima a que pedir prórroga. Por favor, e despois hai obras como a que se está executando ahora en Infesta, que estaba recién asfaltado, pero será porque por ali vive quen vive e volvemos a facerlle a obra hasta a porta da casa, entendes? E isto é o que pasa. Esos son os meus argumentos. E outros sitios non se tocan, pero só se está centrando en certas rúas onde vive certa xente ou no Pontecesures de cara á ría. Debe de existir só o Peirao en Pontecesures, o resto do concello non debe de existir, porque en Porto non se fixo nada, en San Xulián non se fixo nada, Grobas a Fianteira non existen porque non van nin a limpiar. Entonces, eu creo que priorizar sí, pero creo que hai que facer un reparto máis equitativo do que se está facendo. Imos dar a palabra ao candidato do PSDA por seguir avanzando nos contidos que nos ocupan, preguntarlle por esas equipacións que habería que mellorar no Concello de Pontecesures segundo o criterio da súa formación e tamén aquelas que tamén fan falta para mellorar a calidade de vida dos veciños. Ben, o que estábamos falando en un principio, non se establece un criterio para que en condicións de igualdade todos os lugares do Concello disfruten dos mesmos equipamentos. O que decíamos antes, hai lugares onde se está facendo obra sobre obra, sempre mellora sobre mellora, e outros que ni siquiera se tocaron neste tempo. Non hai ni siquiera un proxecto sobre algunhas zonas determinadas. Quería volver ao tema anterior que falaba da Deputación, acusándonos de que íbamos á Deputación a, non sei, como tirar pedras contra o noso propio tellado. Paréceme absurdo. Non é a primeira vez que fai este tipo de acusacións. En pleno ten feito e non nos parece honesto. Respecto a equipamentos, desde logo, algo que ten falado de que iba a mellorar, que era o campo de fútbol, o pabellón, sigue tendo moitas deficiencias, non se acometeron, sabemos que hai proxectos, pero non se acometeron, e ben en estes 3 anos houbo tempo suficiente para leválos a cabo. Moi ben, escoitamos agora o candidato do PP, o señor Vidal, adiante. Parece que non vivimos ou non estamos falando do mismo. Dixenlle na anterior plena, volvo a repetir agora. Un pouco ca perspectiva que dá o tempo, vostede fala ahora e se lle enche moita boca aquí a todo mundo dos campos de fútbol e isto está tal, e os colectivos e tal, son os mesmos que aqueles colectivos que deturparon ustedes no seu día, igual que cando eu estaba na oposición, e eu teño reserva, oye, que necesitan ustedes un asfaltado perimetral, vai a Diputación a pedirlo, se me dixo naquel pleno, e me veñen agora ustedes aquí dicindo, non, é que esta xente non se está mirando. Pode usted, se ten o listado de obras, revisar cales son os importes que hai consignados para a mellora deses equipamentos, que están aí para empezar a axudicar, e compárenos cos que ustedes fixeron. Lémbrolle que as melloras que se fixeron no pabellón e no campo de fútbol eran proxectos que deixamos nós. Como? Perdón,
o hormigonado lateral do campo de fútbol. Ampliación vestuarios, campo de No, fútbol, estou falando 53.000 euros. Ten a quenda de palabra, as que se ten a fixeron, quenda de as que palabra, fixeron. ten a quenda de palabra o candidato. Sabemos que hai un Eu proxecto falar para do os futuro, vestiarios. eu falo con Encántalle datos, falar do Ten a eu quenda de falo palabra con o candidato do PP. cartos que son consignación presupuestaria, Pero que estamos cartos que falando se de poden cousas transformar en obras. diferentes. Usted fálame de do futurible. entelequias. Estamos falando do Estamos falando de futurible, todo o cousas que traia en diferentes. papel. Vai, Traia as vamos, obras Imos executadas deixar que en papel. remate, Todo o que traia en papel. señora Tarela, imos deixar que remate o seu tempo o Sí, candidato. tratáballe de explicar un pouco, é dicir, que veñen aquí un pouco como salvapatrias dos equipos que temos no Concello e de todas as instalacións municipales, cando, é dicir, se eu creo que alguén loitou por a mellora das súas instalacións foi o actual equipo de goberno. Estamos vos de sacar fotos con xente do Náutico, rodeado de operados, pero non houbo nadie que fora capaz de acadar o compromiso dunha ampliación do Náutico. Bueno, Sí, está en papel, ten que estar en papel porque hai que transformalo o día de mañá en obra, pero está. Esperemos Antes que nin estaba, Imos nin se le escoitar esperaba. agora a última quenda, a última ronda deste bloque sobre este asunto, así que aproveiten, se queren lanzar as derradeiras mensaxes sobre infraestructura, sobre urbanismo, aproveiten porque agora é o momento, arranca a candidata do BNG, Cecilia Tarela. Todo o que trai son papeles, compromisos e máis papeles, pero non trai nada. Dedícase a traer os días que se pon a corbata, trai os seus mandatarios a anunciar aquí un compromiso. Volvolle a repetir, non nos valen nin os compromisos nin os papéis. Queremos ver as obras. E si, aquí teño un montón de cartos en papel. E o que está farto de quitarse fotos no Náutico, por exemplo, é vostede. E todo se queda en fotos. E respeto, non vimos de salvapatrias de ningún equipo, pero temos agora mesmo tanto moi bons resultados a nivel deportivo e necesitan outro tipo de infraestructuras. E quero recordar que si pedía moitas cousas cando vostede estaba na directiva de certo clube que hoxe ainda non tuvo a decencia de recibilos e falar con eles. E teñen problemas. E se dedica a contestar nas redes sociales, e iso non é un alcalde. Reúnase cos colectivos que teñen problemas e fale con eles, que é o que ten que facer. E non me vale de nada que veña sempre con teño proxetado, teño compromisos de que? Donde están os compromisos? Querémolos ver. Deixámolo aquí, imos coa quenda do PSDG, insisto, infraestructuras, dotacións de servizos, é o momento de lanzar as mensaxes que considere oportunas. Adiante. Aproveitando falar de infraestructuras, quero volver ao tema do campo de fútbol e do pabillón. En estes 3 anos non fixeron nin a mínima obra de mantenimento no campo de fútbol. Ten un escrito dos usuarios do campo de fútbol, do club que utiliza, dicíndolle todas as deficiencias. Compare, volvo ao argumento que dixo ao principio, compare. No equipo de goberno anterior tiñamos en conta esas deficiencias. En a medida do posible... Traían hormigón e tiñan que botalo eles. En a medida do posible, tratábamos de telo campo o día. Ahora mismo caese a pedazos. En 3 anos non fixeron unha obra de xeito. En 3 anos a Concelleira de Deportes non foi polas instalacións. Solo falo do campo de fútbol. Podo falar tamén do pabillón. O pabillón hai líneas de luz que non funcionan. Hai vestuarios que están Como recordo usted que foi cando as puxeron no seu mandato e aquilo fora demoledor. Escoite, pero estoulle dicindo que nós intentamos facer cousas na medida do posible, que as limitacións económicas que tiñamos, que non as ten vostede agora, e tratamos de sacar o traballo para adiante. Usted fartouse de decir que cando fora alcalde iba a facer, non fixo nada. Non fixo escoitar agora xa o candidato do Partido Popular. Adiante. Sí, a ver, parece un pouco insólito que neste primeiro bloque que non se acepte o que é evidente, é dicir, que houve melloras en infraestructuras é inapelable, é dicir, outra cousa é que haxa certo sesgo e a xente queira ver o que queira ver, pero está aí para percibir as melloras que hai. É máis, certo é, e tal, que non todas as que temos conseguido financiamento están axudicadas, polo que dixen, haberá xente que son superintrépidos e verá concellos que isto para eles é de calle e terán 50 gabinetes de axudicación e 50 mesas de contratación e o sacarán. Pontecesures lévalle tempo. Levanos o tempo que nos leva, cos recursos que temos, que é justamente tamén o que usted decía, facemos o que podemos cos recursos que temos. Desde logo teñen moitos máis do que dispoñíamos. Bueno, eso é discutible, non sei se teñen moito máis. 600.000 a 2.800.000. A diferencia... Ben, pero acabas de dar todo eso hai que axudicarlo. Imos deixar que remate o argumento. Adiante. Sin duda, é dicir, todo eso hai que axudicalo, ten un procedimento e temos que priorizar. Vostedes queren comprar coches para a Policía Local, eu prefiro facer parques infantiles. É cuestión de prioridade.
Moi ben, pois, se lles parece aos tres candidatos, imos facer agora un alto no camiño. De contado, estamos de volta para falar de asuntos tamén vitais para un concello como é o de Pontecesures. Falaremos de economía e falaremos tamén de, entre outras cousas, xeración de emprego. Estamos de volta agora mesmiña, aquí en Contrastes. Seguimos no Contrastes Pontecesures, noite electoral aquí en Canal Rías Baixas. Imos falar agora, nos vindeiros minutos, neste segundo treito do programa, de asuntos que de seguro preocupan os veciños e veciñas de Pontecesures. O emprego, a economía local e tamén o incentivo dos sectores productivos que se poden asentar ou que están asentados na localidade. Abre esta quenda do debate o candidato do PSDG, o señor Araujo Candoqueira. Respecto á economía, decir que nestes 3 últimos anos pouco ou prácticamente nada se fixo para tratar de mellorala. Poño o exemplo dunha iniciativa que se levou a cabo no equipo de goberno anterior, por exemplo, o mercadillo mensual. Aquel mercadillo que intentou que fora unha especie de palanca para promover o comercio local e que ora agoniza del lado da Praza de Abastos e traballa de forma testimonial. O comercio de Cesures, antes da chegada do señor Seaje, facía feiras de stock, facía campañas de Nadal, facía actividades para promover o consumo. En estes 3 anos non se repetiron. Quizás é porque o señor Seaje nunca se reuneu cos membros do comercio local. De feito, en este tempo nunca convocou a mesa do comercio local. Pouco para escoitar un pouco as súas preocupacións ou as súas inquedanzas. A hostelería tampouco tuvo grande apoio. As iniciativas que se levaron a cabo sempre foron por... tuveron que partir dos propios hosteleiros e a colaboración ou incluso a coordinación por parte do equipo de goberno foi bastante escasa. Unha das iniciativas que, como Tapea Lamprea, que ben podía voar xa con estes anos, voar sola e ter éxito, pode quedar cercenada precisamente por esta última idea de metela no mismo fin de semana que o día grande da Lamprea. É preciso fomentar a renovación. Nos estamos vendo que os establecementos pechan, quizás por o cambio xeneracional, por outras causas, e a mellor hai que levar unha iniciativa en ese sentido, establecer a mellor bonificacións nas tasas municipais para que novos establecementos abran ou continúen a senda dos anteriores. Ou tamén, por que non, crear un viveiro de empresas para que os rapaces, as rapazas que queren iniciar a súa carreira laboral non teñan que salir do concello e podan exercer o seu traballo ou polo menos arrincar a súa carreira profesional en Pontecesures. Pois deixámoslo aquí, escoitamos a ver o que conta o candidato do Partido Popular sobre estas cuestións, como podemos, por exemplo, fomentar o emprego ou incentivar o tecido empresarial no concello. Candoqueira. Falaba o señor Araujo de promoción, de autoemprego. Falaba no seu día incluso daquela primeira vez que se presentara de crear empresas, decía de crear unha empresa de servicios sociais creada e dirixida por mulleres, novas tendencias de promoción de autoemprego, que tamén se quedaron en nada de nada. Para que haxa emprego en Pontecesures, según os datos do INEM, a maioría da xente traballa no sector servicios e no sector industria. No sector servicios casi o doble no sector industria. Por tanto, para que haxa servicios ten que haber xente que acude a eses servicios, co cal temos que crear esas condicións para tratar de achegar xente a Pontecesures. En anteriores equipos de goberno non se viron ningún tipo de iniciativas encamiñadas a eso. Deficiente señalización, por exemplo, o Camiño de Santiago, do que atravesan 70.000 peregrinos todos os anos. Por opoñíase incluso a instalación do albergue municipal, co cal, dá un pouco idea tamén de cales son as súas pretensións. Nula promoción turística, infraestructuras tampouco, nunca se molestaron en promocionar ou polo menos buscar infraestructuras que deran capaces de achegar xente a Pontecesures, ben sea, tamén falaba do potencial que ten o río Ulla, non houbo maneira, nin tan siquiera nin a decentar a fachada marítima, criticaba a fachada fluvial, criticaba a portavoz do BNG un pouco esa obsesión do equipo de goberno co río. Eu creo que o río é e debe ser fonte de riqueza, xo é a través de colectivos como son os baleiros para a pesca da Lamprea e tamén ten que ser en base ás
necesarias infraestructuras que se viñan criticando xa desde o primeiro bloque, infraestructuras turísticas, necesitamos pantaláns novos, que vamos a ter pantaláns novos. Sí, de momento está nun papel, hai un convenio firmado para a súa instalación, pero non lle quepa duda de que ese convenio vai cristalizar na consecución do pantalán. Deixámoslo aquí porque xa completou o tempo e imos coitar as propostas do BNG en materia de emprego, en materia tamén de economía. Cando queira. Bueno, antes de nada, volver a convocar a Mesa Local do Comercio que leva 3 anos sin convocarse, cando se convocaba todos os anos. Iso é o gran interese que ten vostede polo comercio local. Promover campañas como se promovían daquela en fechas señaladas, onde para o comercio son máis importantes, non se fixo ningunha. Cando chegou, anunciou que iba a facer unha guía turística, porque había que ter unha guía para promocionar o noso concello en feiras e distintas historias. Estamos esperando pola guía, non sei, 3 anos para facer unha guía, que xa é complicado. Ir a promocionar a festa da Lamprea en festas gastronómicas, pero sin ser meras visitas institucionais, volvo a repetir, o tema da corbata, ponse a corbata, vai a unha feira, non sabemos, por favor, deixeme acabar que estou no meu turno de palabra, se fai o favor. Non sabemos moi ben a que vai, chega a ir a Madrid a algunha feira, primeiro nos di que vai de carácter como alcalde, depois nos solta que iba de carácter privado, non sabe moi ben a que vai. Cando se foi a xantar, este equipo de goberno chegou a facer un show cooking ali, chegou a explicar como se limpiaba a Lamprea, chegou a ter un stand. De nada vale que vostede vaya, vostede máis un dos seus concelleiros, se poñan unha tarxetiña de invitado non sabemos nin por quen, e vayan ali, pasen, se quiten a foto e esa promoción que lle fan á festa de Lamprea. Explotar o Camiño de Santiago, empece por limpialo. E non tendo na situación que está o tramo do Camiño de Santiago de San Xulián, porque dá vergonza. Utilizar o superávit do Concello para a compra dun edificio emblemático para poderlle dar derivados usos que boa falta nos fai. Recuperar a senda espiritual, que é unha senda que prácticamente xa está toda localizada e que para nós sería moi importante, e facer algunha senda máis a carón do río ou a través das tal. Referendo aos pantaláns, volvemos ao mesmo. Papeles e máis papel. Xa sabemos que o seu colega de Portos de Galicia o vai traer. Rápido, que cando quere Portos é moi rápido. Bueno, de contalle dou a palabra polas alusións ao candidato do PPDG, pero antes temos que escoitar ao PSDG, cando queira. Falaba de que era necesario que houbera servicios ou que parte da economía local basease nos servicios, pero para que esos servicios é necesario que haxa locais dispoñibles. O Concello de Pontecesures, xa leu recentemente publicado, é un dos que ten o índice de vivendas e de locais desocupados máis alto da provincia de Pontevedra. Hai que contrastar eso. Nos propoñemos, en ese sentido, o que lle falaba, crear un local municipal onde os rapaces, os máis novos que están iniciándose na súa carreira laboral, podan instalarse e facer medrar os seus negocios. Respecto ao Camiño de Santiago, é ben certo que, ademais da limpeza, é necesario aumentar a información. Eses famosos folletos para os peregrinos, pois sí, non se sacan, pero hai outros recursos, están as novas tecnoloxías. Podese facer unha app que sirva tanto de guía para os peregrinos como de guía de hostelería e do comercio local de Pontecesures. Tamén, os cartéis que se puxeron, a parte de pouco entendibles, é certo que ainda estamos buscando un museo que publicaban eses cartéis. Non o atopamos todavía, pero seguramente haberá un museo en Cesures. Outro sector económico no que se pode traballar, o monte. Temos un monte estupendo que non podemos estar esperando que cada 5, cada 6 anos se queime. Ahora mismo sería necesario facer un plan de explotación do noso monte, un plan de explotación forestal e darlle vida, porque eso daría vida. Pero se xa está feito o plan de aproveitamento forestal do monte. Ben, de acordo, pero hai que explotalo económicamente, buscar a súa viabilidade, porque eso crearía economía, riqueza e emprego. Imos escoitar ao candidato do PP. A ver, un pouco retomando o tema do monte, debería saber, e se non o sabe, conto yo que o monte municipal é un monte UP, un monte de utilidade pública, é un monte no cal non se contemplan aproveitamentos madeireiros, en principio, porque non é o seu fin último o aproveitamento madeireiro. Pero non estou falando só de madeireiro, hai outras moitas pero hai un plan de ordenación forestal que xa está en vigor, que está implementado e conveniado coa Xunta, e para facer todo eso que usted quere facer, tería que desconvenialo. Primeiro ten que saber canto costa desconveniar o monte. Pero gustábame un pouco o que falaba, sobre todo das promocións da festa, falábame de xantares, falaba eu con algún das persoas que o acompañaran naquel stand que foran a
a Ourense, a Xantares, que sí, foron por 0 euros, dedicáronse a andar comendo polos stands porque non había nin tan siquiera dietas do Concello para os que ali estaban aloxados. Falaba de inversión de superávit en compra de edificios. O superávit ten que ser inversión financieramente sostenible. A compra dun edificio non é inversión financieramente sostible. Falábame dunha senda espiritual, do mismo xeito estaba no uso da palabra tamén, quero recordar eu. Sei perfectamente co que se pode utilizar. Guía de turismo, un señor como o señor Roca Araujo, que traballaba, ou creo que traballaba nunha agencia de publicidade, tampouco non tuvo moita ocasión en 3 anos de facelo. Quero dicir con isto que leccións en ese tipo de cousas, pois, bueno, creo que non lle corresponde en calquer caso a vostede dalas. Moi ben, pois escoitamos agora a quenda da candidata do BNG, adiante. Sei perfectamente que se poden utilizar as inversións financieramente sostibles do superávit. Parece ser que ti non o sabes porque non deches feito un orzamento en 3 anos e non utilizaches o superávit en ningún momento. Sí que o utilizamos. No, sí, claro. A primeira vez que se utilizou foi con nós. Empeza a utilizalo e empeza por facer un orzamento, que é o que che fai falta. En 3 anos ainda non foches capaz, parece ser que deso non te enteras. Pero é máis, si se pode mercar un edificio e hai moitos concellos que o están facendo. Mira un pouco ao rededor teu, e aprende, porque che fai un pouquiño de falta. Que me veñas a min dando clase de como se pode utilizar o superávit, bastante traballo nos costou que se pudera utilizar e gracias a que se foi o señor Montoro e agora se pode utilizar o superávit. Pero se a primeira vez que se usou o superávit foi no 2016... Pa que? Para que? Para que utilizaches? Non sei exactamente, non recordo para que foi, pero sí se utilizou. Desde logo non para comprar un edificio municipal. Empece por facer un orzamento, que é a ferramenta máis importante. E despois saberás para que podes utilizar o superávit. Pero que remate a candidata do BNG. Non, xa rematei. Pois daquela imos coa seguinte rolda, que é a quenda do PSDG. Sí, abundando un pouco no tema do turismo, non? Ahora lánzase a proposta do turismo de costa, os pantaláns e demais. Creo que antes de seguir por aí, habería que afianzar o que realmente é máis transitado, que é o camiño portugués. Fixarse ben, coidar o albergue nun pleno atrás dixemos que non tiña ninguna nevera para os medicamentos que poderán necesitar os peregrinos, non? A limpieza, a sinalización, as guías. Se por este foro non estaba nin o albergue nin a nevera. As guías, insisto. Despois, cando me facía alusións de que podía dedicarme a facerlle unha guía, vamos a ver, as guías que están utilizando a pouca información que dan, cando utilizan o TAP e a Lamprea, é a mesma base que fixen eu no seu momento. Daquela eu facía toda, sí, pois mire, pois sí. Sabe a señora Tarela que non estaba cando sigues utilizando. Sabe a señora Tarela que prácticamente toda a cartelería pois facíamola ali e diseñámola ali como da mellor ou menor maneira, mellor non de seu gusto, pero desde logo sacábamosla en tempos e xeito adecuados. Moi ben, pois xa que rematou o candidato do PSDG, quería introducir outro asunto, preguntarlle ao candidato do Partido Popular como está a situación das contas municipais e tamén voulle preguntar aos 3 candidatos que postura teñen en canto aos impostos municipais, se hai que subirlos, se hai que baixalos ou se pola contra hai que mantelos tal e como están nestes intres. Arranca o candidato do Partido Popular. Sí, é un pouco que quería, se me permites, facer un pouco fincapé no tema do orzamento. É dicir, parece así que aquí se non hai orzamento, acabas o mundo, cando, bueno, hoxe en día temos un presidente do goberno que, aparte do mismo color político que o meu adversario, donde, bueno, por decreto parece que tampouco non lle vai mal gobernar, co cal, a través de modificacións de crédito, pódese facer calquera cousa. Falaba moito, enchíaselle moita boca en canto a que non había orzamento, e que casi, sacando un ano, creo que nunca se tuvo un orzamento a tempo no noso Concello. O sea que... A tempo, pero tiñase. A diferencia con vostede que en 3 anos ni no fixo ni no tempo. Vale, pero un ano solo, creo que un ano solo. Por contra, a pesar de non ter o orzamento, vostedes é que tampouco deron conseguido nin sacar a tempo todos os contratos que tiñan, cando menos en vigor, contratos que a fecha de hoxe os tiñan prorrogados, moitos deles de xeito irregular, gardería, saneamento, seguro de vehículos municipales, que vostedes decían que nunca se podía haber contratado un seguro de flotas e hoxe en día se está aforrando un 70% no costo dos seguros, enerxía eléctrica sigue estando todavía... Quero lle recordar os contratos da escola infantil e da escola infantil e dos
xa tenos caducados con un sigue apercibimento da Xunta de estando Galicia. un contrato caducado, a asesoría xurídica sigue caducada, igual que a asesoría laboral. Estes días, pois, cal é a miña sorpresa de que os ascensores tamén teñen un contrato que parece ser que tamén está caducado desde fai moitísimo tempo. Por tanto, os orzamentos están moi ben. Sobre a cuestión que eu lle preguntaba, sobre o tema dos impostos, porque se lle está rematando o tempo e tamén quería coñecer a cuestión de todos os candidatos. O Concello de Pontecesures é un concello cunha presión fiscal quizá un pouco máis elevada que os concellos da Cortorna. Tamén é certo que sobre esa casuística faino ou deriva un pouco o feito de que sea un concello, como ben dicía na introducción, de apenas 7 km cuadrados, cunha densidade de población de 450 habitantes, eminentemente urbano, donde, bueno, hai unha serie de valores que son os que gravan os impostos, fundamentalmente os que gravan impostos directos como o imposto de bens inmuebles, que efectivamente fai que teñan unha certa presión. Sin embargo, a maioría dos servicios, e iso está aí para ver, son servicios deficitarios, co cal eu creo que máis pronto que tarde, algúns deles, en aras de mellorar esos servicios, habería que darlle unha volta. A candidata do Benega, pregúntolle a mesma cuestión que lle formulaba o candidato do Partido Popular, impostos, que hai que facer con eles no Concello de Pontecesures? Os servizos, como ben se di, son servizos, un servizo nunca vai a dar beneficios, e se esperamos a que un servizo... Non se pide que dé beneficios. Acaba de dicir que son deficitarios e que haberá que subilos. Se esperamos a que un servicio de beneficios ou dé ao surreal, terá que subilos, non duplicalos. Porque claro que todos os servicios son deficitarios, pero para eso son servizos. E un servizo non é para dar... Pero está dicindo que haberá que subilos... Por favor, déxeme acabar. Está dicindo que haberá que subilos porque son deficitarios. En todos os sitios os servicios son deficitarios. E se quere poñelos a que queden a cuantía cero ou a que den beneficios, terá que duplicalos. Empece. Fago, de verdad. Faga por subilos, acaba de anunciar que vai a subir os impostos. Pero usted xa ten aí, respetos, por favor, déixeme acabar. Xa está ben. Os contratos. Mira, se encontrou algún contrato caducado, vostede leva 3 anos no goberno. É claro que vou a voltar porque os acaba de sacar. Ten un contrato... Déixame acabar. Leva cos contratos do SAFE, da Escola Infantil, caducados máis de ano e pico. É máis, non, caducados. O do SAFE está caducado. Non me veñas con prorrogados nin tal, que sei perfectamente o que digo. Continúe. Tes xa apercibimentos da Xunta de Galicia arriba. Que pensas facer con eles? Que pensas facer con os contratos? Estamos, mira, eso xo en novembro, en xaneiro. En xaneiro íbamos a ter un pleno monográfico en febreiro onde ibas a traer os contratos. Estamos en abril. Non fixeches nada. E todos eses contratos que dis que estaban caducados, tú veches 3 anos maravillosos para quitalos. Sí, para quitalos. Estamos algo máis... Poñedevos a traballar dunha vez. Sí, pero mira que ten a letanía de poñernos a traballar. Que xa está ben. Está aí o que traballamos, está aí para ver, para comparar. Ata aquí, imos deixar que o candidato do PSDG tamén nos dea o seu parecer sobre a pregunta que lle acabo de formular aos seus compañeiros. Impostos, subilos, baixalos ou mantelos? Antes de nada indicar que, bueno, non se pode falar dun bo modelo de xestión cando non se tratan uns orzamentos. É unha pregunta recurrente en todos os plenos. Os orzamentos pa cando? Sempre era para a próxima, e agora nos encontramos con esta tesitura, que non temos orzamentos, e os orzamentos están limitando a política de inversións. Moitas, e sobre todo algunhas negociacións, por exemplo, cando falamos da RPT, tamén pode estar en alguna forma afectada por esta situación. Subvencións, perderonse algunhas, efectivamente. Aínda que intentou de buscar no seu momento algún vericueto financiero para disimulalo, pero é certo que estamos falando desta legislatura. Da miña xestión, si, correcto. Sí, de acordo. Respecto aos impostos, evidentemente non se poden elevar máis. Evidentemente os servizos públicos pode ser e deben ser deficitarios. Hai servicios que, se fora de outra maneira, serían inasumibles por moitos dos veciños. É máis. Ás veces é necesario reducir algún tipo de imposto. Sin dúda alguna, porque non o fixo. Por exemplo, cando son melloras para vivendas para unha persona que ten algún tipo de discapacidade e non pode acceder a ela. Por exemplo, por que non se mellora o IBI en ese tipo de actuacións? Por exemplo, doulle un exemplo.
Non, que remate vostede, que ainda está na súa quenda de palabra. Bueno, pois entón, pero que os tocalla tipos vostede. marginales do IBE se suberon na súa legislatura, además. Bueno, pero estou dicindo que ahora... Ahora me reclamando a mí para que os vais algo que vostede subeu antes. Señor Araujo, non me diga que non quere falar máis e que agora fale. Non, estaba replicando o que está dicindo. Estou intentando replicar o que está dicindo él. Ao revés, é dicir, aquí todo o mundo, evidentemente, os servicios públicos teñen que ter, son deficitarios. Estamos falando da tasa de cobertura, ninguén pode ganar cartos con eso. O que non pode ser é que uns servicios que se poderían mellorar cando vemos positivamente de que as tasas que temos por esos servicios son ridículas e levan sin actualizar 20 anos. Eu entendo que un servicio como de... De que servicio falas? Pois, por exemplo, o servicio de aguas. Que queres privatizalo? En teoría deberíamos sacalo. Podría ser, verdad? Seguramente melloraría, tamén igual que mellorou, por exemplo, os seguros dos vehículos municipales, que cada coche tiña un seguro nunha gestoría distinta. Como é o único contrato que fixeches, é normal que estés a falar. Fixéronse máis. A Federación Española de Municipios e Provincias aderímonos ao tema dos seguros igual que nos vamos a adherir ao tema da enerxía eléctrica. Temos que buscar a maneira de conseguir servicios máis económicos. Vamos deixar que remate o candidato do PP. Remate. No, quero dicir eso, que isto é ser proactivo, é dicir, buscar solucións, buscar unha maneira de ser máis eficiente. Iso é o que se trata. Privatizar servizos que acollemos ao Partido Popular. Privatizar servizos. Mellorar a súa eficiencia. Privatizar servizos que acollemos ao Partido Popular. Temos exemplos da Bondo que... É o único que quere facer, privatizar servizos. Imos escoitar a candidata do BNG. É o único que saben facer. E sigue co contrato dos seguros porque foi o único contrato, e que non é un contrato, sino que é un convenio. Quedou quitado adiante, é un convenio que quedou quitado, e porque lle puxo a Fegan así en bandexa, e o único que tuvo que facer é firmalo. Foi o único contrato que quitou en 3 anos. E ora vennos con que quere privatizar a auga, xa era o que nos faltaba. Si se privatiza a auga, o que vai a pasar é que é verdad que o mellor se fai un contrato da auga poderá conseguir obras para o noso concello. Por favor, deixeme acabar. Pero o único que vai a conseguir é que se duplique ou se triplique o recibo da auga aos nosos veciños e veciñas. Pero, bueno, é a súa política, é a política do Partido Popular. Privatizar, privatizar e privatizar, nada máis. Escoitamos agora, ten a quenda de palabra o candidato do PSDG. A privatización non é a solución. Estamos vendo un montón de servicios públicos das comunidades que non van adiante. É dicir, eso non procura servicio para a veciñanza, que é o que se ten que preocupar, dar servicio aos veciños. Os veciños e as veciñas de Pontecesuras non poden asumir que ahora se privaticen os servicios de agua para que dentro de uns anos suba o recibo, porque é o que vai pasar, porque a experiencia di que en outros sitios está pasando eso. Desa mesmo xeito podemos seguir privatizando, por exemplo, xa que tampouco lle do seu agrado, Protección Civil, o servicio de emerxencias, tamén podemoslo privatizar. Eso non se pode privatizar, non sei, digan ustedes, sí, en algún sitio tamén se fai, podemoslo facer así, dado o trato que lle está dando, prácticamente vai ser o que nos quede. Xa que me fala de... Escoitamos entón o candidato do PP. Sí, non sei, é que me soltou aí un orde agora contra o final, que, bueno, quería facer un turno de retruque, porque, bueno, xa é a terceira vez que me fala de Protección Civil. Non, é a primeira. Non falei eu. Bueno, pois entre os dous debe ser a terceira vez que me fala de Protección Civil, non? É dicir, parece que Protección Civil é un tema para vostedes importante, eu entendo que sí, que, bueno, é dicir, viñeron realizando unha labor importante e encomiable durante todos estes anos, verdad? Eso que fala en pasado. Falo en pasado porque ahora mismo non o están facendo, automáticamente non se fai nada. En Protección Civil non se fai nada. E volve a chover sobre mollado, non? Volve a chover sobre mollado porque a hemeroteca é así tamén de bueno. Vaime quitar unha nota de prensa do ano 2002. Imos deixar... Señora Tarela, vamos deixar que explique o candidato. O seu antecesor rechaza as acusacións de Protección Civil. Sí, unha nota do ano 2002. Sí, sin duda. Señora Tarela. Señora Tarela. Señora Tarela. Se me pode deixar falar. Sigue sendo a mesma e polo mesmo motivo. Decía o seu alcalde, cando este era alcaldesa Inpéctore, teño claro que hai que darlle un cambio radical. Cando era que? Alcaldesa en funcións daquela. Eu?
No 2002? No. Pois fala con Xeitame. Fala con Xeitame. Señora Natalia, imos deixar que remate o candidato do PP. Teño claro que hai que e xa darlle un vamos con cambio vostede. radical ao Corpo de Protección Civil xa daquela. Parece ser que aquel cambio non se lle dou nos últimos 17 anos. Los membros de Protección Civil pretenden vivir sempre de subvenciones del Concello, están equivocados. Quer dizer, eu non sei se isto... 17 anos, unha nota de fai 17 anos. A mí me sona. Está absolutamente en vigor a fecha de hoxe. Señora Natalia, ten 20 segundos para contestar a esta cuestión e deixámoslo así. Respecto a Protección Civil, cando se pensa sentar a falar con eles? Porque o problema teno vostede. É problema de sentarse. Sí, de sentarse a falar e escoitar o que lles pasa. E se non están actuando por culpa súa, pola súa mala xestión, e porque volve ao mismo, contestamos en internet. Un alcalde que se dedica a contestar en internet. Déixame acabar, fai o favor. Teste que sentar con eles, porque para ti dará igual o labor que fagan, pero para o resto dos veciños non. Porque desde as actuacións que fixeron no ano pasado na Velutina, que foron máis de 200 e pico, volvemos a ter o pobo cheo de Velutina. O servicio que fan, que se os chamas mañán, tarde, noite, sempre están. O servicio que fan con xente dependente. Vale? Deixámolo aquí. Se lles parece, por seguir avanzando e tamén comentar máis temas tamén que marcaron a actualidade no Concello nos últimos anos, podemos falar dos traballadores municipais, da situación na que se atopan os traballadores municipais, porque tamén é un asunto que entendo lles preocupará aos tres candidatos aquí presentes. Levan varias semanas, varios meses con diferentes protestas pola RPT. Eu quixeralle preguntar, en primeiro lugar, ao candidato do PSDG que solución se lle pode atopar a esta situación, a este problema que se está a vivir cos traballadores do Concello. A solución se estaba atopada. A solución fai 3 anos que existía. Había unha proposta na mesa de negociación dunha RPT que era aceptada polo equipo do goberno polos traballadores. A partir de aí, eso desembocou nunha moción de censura, como todos sabemos, e sin máis. E agora atopámonos ca sorpresa de que se van gastar 15.000 euros na redacción dunha nova RPT. Non sabemos en que condicións, non sabemos se será aceptada polos traballadores, seguramente será do gusto do equipo de goberno, pero desde logo é un atraso para o Concello, para a situación personal e laboral dos traballadores, non ter resolto este problema, cando xa podía estar resolto desde fai tempo. Escoitamos o candidato do Partido Popular, adiante. É dicir, bueno, estou oindo falar e a verdade é que non podo deixar casi que desonrojarme, non? Efectivamente, daquela gastaron 6.000 euros en un informe express que decía que todo o problema dos salarios dos traballadores era un incremento de media dun 40%. E non contentos con eso, tampouco non hai o máis mínimo pudor de argumentar dunha maneira sólida, non solamente así a través de publicidade subliminal casi, non? É dicir, de onde se pensa sacar eses cartos? Onde están eses informes de viabilidade económica que permitían facer aqueles incrementos? Certo era que incluso algún dos propios representantes sindicales tempo despois me confesaría de que aquelo era un auténtico disparate. Por tanto, eu entendo que ustedes querían quedar moi ben con toda aquela xente, pero contáronlle tamén a verdade a medias. Contáronlle a verdade a medias porque cando, se ustedes o que pretenden ou que pretendían, que finalmente afortunadamente non o conseguiron daquele xeito que vostedes propoñían, era regularizar esa situación. Tiñanlle que haber contado tamén que a función pública entrase por igualdade, mérito, capacidade de publicidade, e non solamente por cubrir 4 cuestionarios a regularizar unha situación que levaba irregular desde moito tempo. Dos 29 traballadores municipales, únicamente 5 accederon por igualdade, mérito, capacidade de publicidade, había que tiñan que haber contado vostedes tamén, de que o resto dos 24 tiñan que haber presentado uns procesos selectivos. Pero quedáronse ca parte cómoda, quedáronse ca parte de ti vai escribindo aquí e pon o que faz que isto ganas moitísimo menos que o resto e aquí de media un 40%. Non, aquelo non era viable e non sigue sendo viable desa maneira. Escoitamos por último a candidata do BNG falando sobre este asunto que lle comentaba. Inda que foi a disculpa, non a causa da moción de censura, eu sempre digo, non foi a causa, as causas son outras, e quero dicir que o que se fixo non foi un informe, foi unha RPT con todas as da lei. Con todas as da lei, vale? Non foi un informe feito así a correr, foi de moitos meses de traballo
En fin, máis rápida vai ir a súa hora e costa o doble. Foi de moitos meses de traballo onde sí se fixeron entrevistas cos traballadores, onde sí se cubriron fichas, onde se levou á mesa de negociación, onde foi aprobada por todos os sindicatos, non só polos sindicatos, polos traballadores do Concello, sino polos sindicatos todos que se chamaron á mesa de negociación. E foi aprobada. E que dixo Secretaría de Intervención? Me dá igual o que diga a Secretaría de Intervención. Pois non O que lle ten debería que facer, primeiro é, de nada vale que ahora lles presente un RPT se non presenta un orzamento onde haxa unha partida orzamentaria para ese RPT. O único que está facendo é agora gastarse 15.000 euros nun RPT para telos caladiños e que saliran da porta, e que saliran, por favor, deixame acabar dunha vez. Continúe. E que deixaran de estar os luns na porta do Concello. E o único que vai a facer vostede sí que vai a ser un RPT Express que lle quedou de presentar, creo que dentro de 3 días. E a estamos esperando. E despois terá que ir ás mesas de negociación, pero mentras vostede non se digna a facer un orzamento con unha partida orzamentaria donde entre a RPT, non vai haber nada. En ningún momento ninguén lle minteu, cousa que vostede está dicindo que este equipo de goberno lle minteu. En ningún momento. Non me vai a dar clases vostede a min de contratos e demais, eso podo asegurar. Non me vai a dar clase. Cada traballador sabe a súa situación e cada traballador se lle explicou a súa situación en esas reunións que houve e en esas reunións que houve da RPT. O mellor o que se están gañando é vostede. E o único que conseguiu agora é eso, que salan da porta. E lles dá un plazo para que salan da porta, porque lle fastidiaba que chegaran as eleccións e telos na porta do Concello. Grazas, señora Tarela. Rematada esta quenda de intervención, se lles parece aos candidatos, imos facer unha pausa para a publicidade e de contado continuamos abordando outros moitos asuntos que de seguro han de resultar de moito interese para os veciños de Pontecesures, concello que protagoniza esta noite Contrastes. Pois seguimos en Contrastes neste programa que hoxe dedicamos ao Concello de Pontecesures. Neste treito final voulles propoñer aos candidatos falar de moitos asuntos que tocan ben de preto, aseguran moitos de vostedes, moitos dos veciños e veciñas deste Concello. Imos falar de servizos sociais, imos falar de atención ao rural e tamén de demografía. Ten a palabra o candidato do Partido Popular, cando queira. Bueno, un pouco tomando como punto de partida a particular idiosincrasia do Concello de Pontecesures en canto, sobre todo a nivel demográfico, que nos levará tamén a pensar que é o que temos que facer a nivel de igualdade tamén e de benestar social. Hai que ver que Pontecesures ten unha casuística a nivel demográfico importante, que é un dos poucos concellos que ten saldo vegetativo positivo, co cal fai que o número de, vexo aquí na Instituto Nacional de Estadística, que o número de xóvenes menores de 15 anos casi equipara o número de maiores de 65, co cal dá un pouco a idea da xuventude que temos que atender. Xuventude que temos que atender, por tanto, e que temos que tamén garantir a nivel de dotacións orzamentarias para seguir atendendo de maneira axeitada todas as axudas sociais, axudas de servicio no fogar, etc. Insisto tamén no que viña falando primeiro, a nivel de infraestructuras, que entendo que sí que teñen que ser fundamentales, máis que nada, porque as dotacións en infraestructuras tamén levan aparelladas, melloran a calidad de vida dos cesureños e cesureñas, mellora de parques infantiles, mellora de actividades culturales e deportivas para, sobre todo para as persoas tamén anciáns e para as persoas xóvenes. É un pouco o compromiso e a liña de traballo que nos temos marcado. Candidata do BNG, cando queira. Sorpréndeme que fale de igualdade, de todas maneiras, porque a creación dun plan de igualdade sería importante, sobre todo para poder facer distintas actividades, sobre todo para as mulleres e a nenez, e non deixa de sorprenderme que fale de igualdade cando acaban de renunciar a unha subvención de igualdade por falta de contido. Entón, xa que ahora veña dicindo que vamos a facer cousas en igualdade, non deixa de sorprenderme. A atención ao rural tamén é moi necesaria, xa que nestes 3 anos foi inexistente, olvidáronse de que Pontecesures non ten parroquias, pero ten distintos lugares e se centraron na ría. Aumentar as partidas nas partidas sociais, inda que hai xente que di que os tempos melloraron, nós creemos que hai moita xente con distintos tipos de necesidades. Voltar ao trato ca cidadanía, importante.
as colaboracións cos clubs, cas asociacións, os alcaldes e as alcaldesas non estamos só para escoitar cousas bonitas, non? E creo que neste caso o alcalde leva mal as críticas, leva mal os comentarios e a veces pois se vai un pouco de man. Temos distintas queixas de xente de que o trato que lles dá non é o bo e despois non todo é dicir sí, é máis, xa hai xente que nos di que lle chaman o señor do sí, todo di que sí, pero non fai nada, non? É verdad que temos un concello xoven, pero que non damos aumentado en poboación, e iso é complexo e moitas veces preocupante, non? A poboación de Pontecesures, o saldo vegetativo é positivo, hai un montón de xente xoven vivindo ali, pero non damos aumentado. Mais nos sorprende que días atrás diga que Pontecesures vai acabar sendo un pobo dormitorio. Pois nós non queremos que Pontecesures sexa un pobo dormitorio, queremos que sexa un pobo vivo, pero para iso hai que darlle moitas actividades, moita cultura e moitas máis cousas que a maioría dos veciños e veciñas están en outros concellos porque en Pontecesures son inexistentes. Pois deixámolos, lle parece aquí, escoitamos a Roque Araujo, candidato do PSDG. Adiante. Moitas gracias. Vemos que a verdade é que o señor Seaje ten pouco interese en fixar poboación e mellorar a calidade da vida dos cesureños. Tiña tamén esa referencia que comentaba a señora Tarela a unha entrevista recente na que decía que a súa ambición era de facer de Pontecesures unha vila dormitorio. Dormida non sei, pero narcotizada prácticamente a ten, porque a actividade cultural e social prácticamente desapareceu nestes 3 anos do pobo. Na mesma entrevista falaba de ser máis sensible que as instalacións deportivas, a limpeza e os parques infantiles. Vamos a ver, o que non fixo nestes 3 anos. As instalacións deportivas, como falamos antes, non se manteñen. Os parques, estamos igual. Hai constantes queixas dos veciños pola limpeza. Respecto aos clubs deportivos e asociacións, que son ferramentas precisamente para levar a cabo actividades para a xuventude, últimamente carecen do seu apoio. As actividades culturais están tamén desaparecidas, non se ven, polo menos as que había antes. Entón, en ese caso, podo decir que a súa política en cuestións demográficas, sociais, é prácticamente inexistente. Moi ben, pois escoitamos o candidato do Partido Popular. Bueno, así un pouco por 4 pinceladas que me viña dando, efectivamente, falaba de mellora de parques infantiles e falaba de instalacións para os nenos. Hai que ter en conta que solamente entre o colexio e a gardería pois está casi máis do 10% da población que temos en Pontecesures todos os días. Enchíaselle moito tamén a boca o tema dos parques infantiles. Recordarlle que foi tomar posesión e había un parque infantil que está ali no colexio que non houve maneira de sacalo adiante porque dicían que non tiñan partida presupuestaria, a pesar de ter un orzamento aprobado. Por tanto, creo que a súa teoría do orzamento vale para todo, descabalga así. Ao final, fíxose... O parque do colexio daría para outro debate como ese. Seguramente, pero bueno, ahora... falta aquí xente que sí, eu xa sei que vostede... Deixamos que continúen. Cada vez que se fai unha inversión, pois non tardamos nada, insisto, porque falaba un pouco, criticábame de que as formas de como chegar a tal, que centrámonos moito nas redes sociales. Bueno, vostedes tamén a veces casi non dan nin tempo de chegar a casa e xa o están publicando, non? É dicir, pero o tema do parque infantil non houve maneira de sacalo adiante, estaba todavía ali e estaría todavía ali. Inversións en garderías, máis ben poucas. De feito, algunha vez tamén teñen chegado algún inscrito pedindo correccións nalgún tema. Non foron quen tampouco de mellorar o parque que ten a gardería atrás, seguiría con erva. Por tanto, é dicir, todas estas cousas están moi ben, pero como todo, as feitas son as que valen. Ben, pois a quenda do BNG, seguimos falando destas cuestións, dos servizos sociais, por exemplo. Os servicios sociais eu creo que son mellorables, evidentemente, volvo a repetir, inda que se vende que todo está moi ben e tal, eu creo que hai que incentivar certos tipos de axudas ou certos tipos de rebaixas de impostos para a xente que inda nestes momentos non nos está pasando o suficientemente ben, non? Respecto aos parques e todo, encantalle falar dos parques. Apostillando un pouco o que decía o compañeiro Roque, podía dar o parque da gardería, podería dar para un debate inteiro, pero está vostede moi cómodo sin que veñan as 2 persoas que teñen as illas baleiras hoxe, porque daría para falar, é máis que falar. En todo caso, estaría incómodo eles. Non, e vostede tamén, porque forman goberno consigo mesmo.
Despois hai obras así que aparecen aquí, así, non sei, da noite para a mañán, cousas que estaban solicitadas, pero mentras nós estábamos no equipo de goberno non aparecían, e de repente chega ele e aparecen ao día seguinte. Xa sabemos que con Portos ten aí un amor incondicional e que ao día seguinte de nós levar pedindo durante meses obras e obras e obras, veñen a pintar o peirao, non? Son cousas que pasan, sobre todo no Partido Popular, ese tipo de caciquismo é bastante habitual, non? É caciquismo, é puro e duro. Deixamos que conteste 20 segundinhos para responder. Eu teño visto por aí, porque agora, claro, unha vez que vamos entrando tal, pues van aparecendo dosieres onde se lle reclamaban tamén a outras administracións, non precisamente do color do que está ahora mismo na Xunta, e tiñan ustedes tamén un éxito máis ben escaso, non? É dicir, había dosieres completos, non sei se salían, non sei se salían... No, de que está... Fale claro, a mí non me veña con dosieres, porque isto parecen os papeles de Bárcenas, entende? Non me veña con dosieres. Un grupo de papeles de que época, de que ten, fale claro. Unha relación de obras. Fale claro. Pues pedían unha obra A, unha obra B, unha obra C. Fale claro. Non me fale de dosieres nin papeles soltos. Eu entendo perfectamente, pero quero que se explique. Quedou aclarada a cuestión, dinlle 20 segundos, van casi 40, e a quenda do PSDG. Sí. Bueno, por contestar o que falaba do parque do colexio, non? Aí está, se demostra claramente como traballan unhas administracións e como traballan outras. Como efectivamente, e aí sí, en ese caso concreto, sí se mirou moito o color do partido que gobernaba no Concello nese momento. Meses despois repararon toda a fachada. Sí, claro. Obra que, por certo, nos pasou desapercibida e que nos fixemos constar antes que para que a repararan, pero non se fixo antes. Sin máis. Despois, claro, cando me di que, cando falamos antes de obras, de poñer a un mismo nivel todos os lugares do Concello, que unhas zonas non estén tan abandonadas ou máis abandonadas que outras, vostede non cree que é un pouco rechamante que solicite un ascensor para acceder ao Concello desde o exterior, cando hai rúas, hai camiños que están desatendidos, que están en moi mal estado? Non lle parece rechamante? Imos dar unha última volta a todos estes asuntos para seguir avanzando con outros contidos. A candidato do Partido Popular, cando queira. Ben, pregúntame do tema do ascensor. O tema do ascensor foi pedido... É dicir, foi pedido dentro dunha subvención destinada á mellora da mobilidade. Vostede sabe que non toda a xente entra polo Concello pola Nacional 550, entra tamén polo camiño de San Xulián. Moita xente vai ao parque, centro do xente do pueblo, que quer ir ao parque. Os nenos non veñen solos, veñen cos avós. Evidentemente, aquelas escaleras non cumplen ningún tipo de normativa. Outra cousa que eu entendo parece mí só... Non é plan de mobilidade, estamos falando de melloras na mobilidade. Plan de mobilidade... Habría outros sitios onde se eu podía creo enfocar en lugar dun ascensor. Sí, eu creo que é unha inversión que mellorará sustancialmente, primeiro porque non é só poñer un ascensor, trátase de humanizar o entorno do Concello. Mellora do parque infantil, aquel parque infantil que vostedes optaron pola fórmula de botarlle céspede e a partir dos 6 meses non había absolutamente ningún tipo de céspede, a pesar de que lle insistían que era unha solución técnica francamente mala. Co cal, pois bueno, de aquellos polvos, nunca mellor dito, estos lodos. Bueno, pois escoitamos agora a candidata do BNG un minutiño para continuar avanzando con outros asuntos. Quen nos dixo técnicamente que non era a mellor solución? Quen non la dixo? Sobre o parque... Eu creo que lle sugeriron sobre o parque... Deixeme falar. Sobre o parque... Está preguntando, se quere que lle contesto ou non. Sobre o parque infantil de Delao do Concello, quen nos suxeriu técnicamente que non era a mellor solución? Eu creo que... sei, positivamente que lle dixeron... Pero quen lle dixo? Como que mo dixo? Quen lle dixo? Eu sei esa información, que sabe, así. Evidentemente. Eu sei, eu teño os papeles ali guardados. Non, eu non teño ningún... Eu sei que é certo que é así. Quero saber quen lle dixo, porque técnicamente eso é o que está dicindo, falta a verdade como sempre, minte máis do que fala. É viable, técnicamente é viable. Era viable. Teno aí para ver o viable que é. Era viable. E sigue sendo. Pero non diga que técnicamente alguén dixo, porque iso é mentira. Non, dixo que era pouco recomendable, non viable. Acabas de decir que non era viable técnicamente. Agora daslle a volta. Daremos de revisaremos aquí porque a quenda do PSDG. Sí, seguimos co... Sobre isto xa para concluir sobre todas estas cuestións que enunciaba o comezo, xa sei que o faladoiro foi evolucionando, pero bueno, para concluir con todos os asuntos que nos ocupaban. Sí, falábamos tamén en este bloque, creo, de transparencia, non? Sí, vamos agora, de contado falamos de transparencia e da participación cidadá. Se non tes nada máis a engadir, se queres, comezamos xa coa segunda parte. Bueno, pois antes de meternos aí, quero recalcar outra vez o mismo, non? Volvo, as obras, os camiños.
hai que facelo en igualdade para todos os lugares, non ter lugares desatendidos. En este sentido, no que falaba usted, para mellorar a calidade de vida, por que non bonificar construcións que contemplen, pois, por exemplo, mellorar a accesibilidade e a habitabilidade para persoas maiores ou con discapacidade? Apunteino antes, é unha medida que se pode tomar tamén. E tamén, seguindo con esas políticas, tamén bonificar construcións, que non é un tema que non tocamos prácticamente, que contemplen o aproveitamento térmico solar para autoconsumo, ahora que se permite esa vía do medio ambiente, podíamos tamén desde a nivel municipal mellorala. Bueno, pois xa avanzaba o candidato do PSDG que temos aínda pendentes varios asuntos a tratar, entre eles a participación cidadá, como se implican os veciños de Pontecesures na actividade que acontece dentro do consistorio. Tamén queremos falar de transparencia e tamén de outro asunto que nos parece tamén de interese aplicado tamén ao ámbito local, a rexeneración democrática da que tanto se falou nos últimos anos. Escoitamos a ver que propostas ou que comentarios ten que facer desta volta o candidato do Partido Popular, cando queira. Sí, a ver, o tema da participación cidadá sempre foi o meu modo de ver un pouco un gran cabalo de batalla. A experiencia dime de que cada vez máis todos os colectivos esperan de que o Concello coordine, que ten a labor de coordinar, pero non pode recaer únicamente no Concello todo ese tipo de labores. Necesitamos unha asociación, por exemplo, de comerciantes ou de hosteleiros forte, que non hai. De feito, as 2 ou 3 veces que tuvemos reunións, aparecían 2 ou 3, é dicir, o grau de implicación é escaso cando aparecía. Entón, é moi difícil tomar decisións cando non hai un número suficiente con quen intercambiar opinións. E falo, por exemplo, da Asociación de Hosteleiros ou a Asociación de Comerciantes, como podía falar de outro tipo de asociacións. A Asociación de Veciños. Bueno, pues aquí cando está, empezas a facer unha obra e se vemos que esa obra, e incluso antes, unha vez de publicala, publicitala e chamalos para explicarlle, posteriormente hai que reformulala porque non nos gusta así, queremos aquí ou queremos ali. É dicir, isto temos que traballar todos da man. O que non pode ser isto é dicir, bueno, aí vaille dando e que papá Concello teña que andar resolvendo el solo todos os problemas. É dicir, nós non somos dioses, non conocemos todo e necesitamos ese feedback de información, que moitas veces, insisto, o grado de compromiso das propias, non quero generalizar, hai moitas que si funcionan ben, pero tamén hai moitas outras que deberíamos implicarnos máis. Isto, Pontecesures avanzará na medida en que os tesureños seamos capaces de traballar en sintonía, senón isto, desde logo que ás espaldas do Concello ou sobre as costas do Concello é moi difícil de levar. Bueno, pois a ver que opina tamén o BNG sobre transparencia, participación cidadá e rexeneración democrática, cando queira. Sobre a participación cidadá, as relacións poderían ser mellor do que son e en gran medida e en gran parte a culpa é súa, evidentemente. As relacións que ten, que a maioría das asociacións, volvo ao mismo, con os clubes e demais, é mala, pésima, porque non soporta as críticas. Entón, unha persona que non soporta as críticas, e volvo ao mismo, volvo ás redes outra vez, e no único sitio que sabe contestar, porque eu teñolle por seguro que a mí me poñen unha nota, e ou a mí me poñen un escrito, como lle puxeron a algún club ou algunha asociación a vostede, e eu me reúno con eles o día seguinte. Vostede non contesta nas redes, leva anos ou meses sin contestar a algún deles e iso di bastante de vostede. Co rollo de papá Concello estamos fartos de que sempre diga papá Concello, non. As asociacións e os clubes son bastante autónomos en Pontecesures, bastante. O do Concello é verdad que todos teñen unhas subvencións que penso e eu creo que se poderían mellorar a nivel de Concello, pero son bastante autónomas. E non lle piden ningunha cousa rara, nin ningunha cousa extraña. Sobre todo os clubes deportivos, pois lle piden eso, que arregle un pouco, que manteña e pouco máis traballo. As asociacións, pois ter un local un pouco máis digno do que teñen, porque parece ser que non se enteraron que no local nun dos locales onde van a varias asociacións, chove fai máis dun ano. Pero parece ser que non se enteran de todo ese tipo de cousas porque non ten ningún tipo de contacto con elas. E cada vez que lle presentan escritos con críticas ou con necesidades desas asociacións e dos clubes, ponse como un puma, todo lle parece mal. Vostedes só lle vale que lle vayan a pasar a man pola espaldiña e lle digan que ben Manolo todo o que ben. É o mismo que fai vostede, que lle di a todo mundo sí, e depois non fai nada. E leva malas críticas, e ten que aprender a escoitar as asociacións e os clubes que lle pode asegurar que para o traballo que fan son verdadeiramente independentes. Que si se lle dan unhas subvencións todos os anos, é verdad, que se podían mellorar. E non papá Concello e todo,
Porque se esperamos a que fora papá concello aquí. todo, irían bastante mal con vostedes. Imos escoitar as propostas que ten nestas materias que eu xa denunciaba, volvo a repetilas: participación cidadá, transparencia e rexeneración democrática. Escoitamos o candidato do Partido Socialista. Adiante. Respecto á participación cidadá, creo que a primeira convocatoria que fixo foi un referéndum telemático que non tuvo moito éxito daquela. Falaba da Asociación de Comercio. A Asociación de Comercio, evidentemente, pouco pode esperar que traballe cando vostede non convocou a Mesa de Comercio Local en 3 anos, que é o principal... O escollo é iso, unha mesa de comercio. É a ferramenta fundamental para traballar con representantes da Xunta tamén, en líneas de promoción do comercio. Deixamos que continúe, señor Araujo. Falaba tamén de que os veciños non acuden. Eu non me creo que convoque os veciños afectados polas obras para anunciarlles cando se van a iniciar, de como van a ser. Eu creo que non. Creo que non, mira o que lle digo. Volvemos a falar tamén da falta de colaboración. A ver, é un feito que vostede é pouco dialogante. É pouco dialogante, xa non digo con nós, digo cos veciños en xeral. Entón, se vostede non establece unhas pautas ou un nivel mínimo de diálogo cos veciños, dificilmente eses veciños como vostede van colaborar para levar a cabo actividades. E falando de transparencia e rexeneración, os concelleiros da oposición nunca recibimos a tempo actas de plenos, comisións e xuntas de goberno. Enterámonos das cousas cando podemos acercarnos polo concello ou moito tempo despois. Entón, non me pode decir que a transparencia é unha virtude do seu xeito de gobernar. Ten a palabra o candidato do Partido Popular. Bueno, como todo, pois, bueno, é dicir, é interpretable, non contaba que tuveran de acordo nin en sintonía cas propostas do equipo de goberno, evidentemente. Eu insisto no tema colaborativo, é dicir, a miña porta está sempre aberta, literalmente, para todo o mundo. De feito, moitos veñen ali directamente, non hai nin que facer ningún tipo de convocatoria. Ahora, tamén, para unha administración, requiere tamén certo protocolo a hora de facer as cousas. Quer dicir, eu estou encantado de falar ca xente, pero para eso necesito que me digan, oye, vamos a tratar este tema. O que non poden salir en unhas redes sociales directamente, dicir, encabezados con alarma, alerta, ou non sei o que poñe, dicir, en principio vamos a supoñer que hai certas formas ou certas maneiras de comunicarse cunha administración. Evidentemente, na maneira en que se comuniquen, eu tamén o vou facer así. Pero ese caso concreto... Antes de que interveña vostede, ten a palabra a candidata do Bloque. Respecto ao que di, volvo a repetir o mismo. Si a min algún club, algunha asociación me planta en internet unha alerta, eu ao día seguinte chamos por teléfono, reúno con eles ou me presento no sitio, cousa que vostede hasta agora non fixo. De todas maneiras xa ten escritos ali tampouco e sigue sin contestar nada. Non sei, como yo teñen que pedir? Pedir unha audiencia, pedir unha hora... Vostede non se pode desplazar aos sitios... Todos eles teñen o meu teléfono. Cando yo colla, están esperando a que yo colla. Como? Están esperando a que yo colla. Tuvo chamadas de toda esa directiva e non lle escolleu o teléfono. Non, señora. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. E respecto aos outros temas, supoño que fai xuntas de goberno local. Quero supoñer, vamos, porque xa non sabemos. Levamos dende xuño do 2018 sen recibir unha ata da xunta de goberno local. Fainas ou non as fai? Fai xuntas de goberno local? Claro que se fan atas de goberno local. Pois gustaríanos saber que se trata nelas, porque levamos sen recibir atas desde xuño do 2018. Eso é información que se lle dá á oposición. Parecelle normal? Contestóuselle no último pleno que planteou outra vez a mesma cuestión. Vámolas facendo paulatinamente. Paulatinamente, nun ano non se fixo ningunha. Ningunha. Cantas comisións houve de goberno neste período? Vostede o sabrá, nós non o sabemos, porque non temos ningún tipo de información. Non sabemos nin que se trata, nin se as hai, nin que pasa nelas. Parecelle normal. Esa é a súa maneira de traballar, é que están tan traballados que non dan feito nin Estamos bastante traballados. E non dades feito, é que é algo increíble, vamos. Ten a quenda de palabra o candidato do PSDG. Insistir en ese oscurantismo na súa xestión diaria. Nós non temos constancia das decisións que se toman nas xuntas de goberno porque non nos chegan nin se cumplen os prazos legais para nos recibir esa información. Respecto ao que falábamos antes, dou fe, podo saber, podo asegurar que vostede recibiu chamadas de membros do club de fútbol para que se preocupara pola situación das instalacións deportivas e non colleu o teléfono.
creo que pola súa parte é unha nova mentira hoxe aquí. Usted non pode vir aquí sin máis a decir usted colleu ou non colleu o teléfono. Mire, vamos a explicar... Imos deixar ao candidato do PSDG que remate a intervención. Simplemente insistir en eso. Minte dunha forma descarada cando di que non lle chamaron. Cando se veu ese escrito que vimos todos, creo que chegounos a todos a vez, é porque seguramente estarían fartos de que non atendera as súas peticións. Sin máis, dígolle, a comparativa é imposible. É dicir, no equipo de goberno anterior atendíamos como boamente podíamos, pero atendíamos todas as reclamacións. E vostede sabe por que estaba na directiva. Ao mellor utilizou ese feito de estar aí na directiva para ir contra o equipo de goberno. Para nada, non. E agora, precisamente, e agora, cando, ao mellor, xente dese club ou de outros clubs, dame igual, quere que usted faga algo por eles, pero non ten nada que ver que eu poida estar nunha directiva ou non tea nunha directiva cando foi tomar posesión automáticamente de baixa de todas as directivas nas que estaba. Está claro que eu teño que desinhibirme dese tipo de cousas, non podo. Por iso das alusións, porque tanto BNG como o PSDG facían alusións a esta cuestión, imos lle dar ao candidato do Partido Popular 30 segundos para que explique este asunto. A ver, é un pouco que me parece insólito e que parece que dá a sensación de que o alcalde é unha especie de, non sei, de ogro, non sei, que teñen pensado que é unha especie de déspota ou de... Nós non o pensamos, é o que pensamos. Vale, pero eu non sei o que... Cos que falo eu, cos que veñen ali a verme, cos que vexo moitos todos os días, pois non é esa a sensación que me dan. Hai moitas cousas que podo dicir que sí, e hai outras tantas, ben non sabe que teño que dicir que non, necesariamente. E o digo, porque non poden. Cando non se pode, non se pode. Hai cousas que se piden que non se poden facer por algún tipo de normativa e outras porque son inviables técnica e económicamente. Non me doi en prendas decir que non. Non é sí a todo. Estamos de acordo, pero por que non conlle o teléfono e lle di eso? Hai algunhas cousas que sí e outras que non. Por que non colle o teléfono e o atende? Usted decía sí a todo ou non, es que isto nunca se pode, todo era un problema. Evidentemente, sempre hai que decidir, hai cousas que se poden facer e cousas que non, pero cando menos atender as peticións. Aclarada pois esta cuestión, xa estamos a piques de rematar, así que o único que nos queda por facer é que vostedes se dirixan aos seus veciños e ás súas veciñas para lanzarlles esa derradeira mensaxe que lle queren transmitir nesta noite. Teñen por diante un minuto e lles lembro que non poden facer nesta parte do programa nin alusións ao resto de candidatos aquí presentes ou os ausentes e tampouco ningún tipo de réplica. Ten a palabra este minuto final o candidato do PSDG-PSOE, aquele a súa cámara. Sí, gracias. Durante os últimos 3 anos, os cesureños e as cesureñas fomos testigos do declive en todos os ámbitos da nosa vila. O vindeiro mes de maio, os veciños de Cesures temos a oportunidade de darlle a volta a esta situación, de procurar o cambio para a nosa vila. Debemos deixar atrás estes 3 anos, unha época gris, triste e rancia, e abrir as festas. Abrir as fiestras e deixar que un novo aire chegue a nosa vila, que volva a vida, que volva a alegría, que volva a ilusión. Os socialistas estamos aí para impulsar ese cambio, e queremos contar coa vosa axuda. Nada máis. Moitas gracias e boa sorte. Grazas, señor Araujo. Rematado ese minuto de intervención do PSDG e a quenda da candidata do Bloque Nacionalista Galego, Cecilia Tarela, cando queira. Quedaron moitos proxectos pendentes debido á moción de censura. Queremos a volta á cultura e a cultura con maiúsculas. Necesitamos un auditorio. Queremos un Pontecesures para vivir, traballar e non queremos un Pontecesures dormitorio. Queremos que os veciños e veciñas participen da vida social e cultural do noso pobo e creemos que necesitan o apoio do Concello. Queremos que os nosos deportistas sigan levando o nome de Pontecesures polo mundo e o poñan no mapa. Presentamos un grupo de homes e mulleres nos que incorporamos xente moza con ganas de facer un Pontecesures con futuro. En definitiva, queremos un Pontecesures para ver, sentir e disfrutar. Pois rematou a intervención da señora Tarela, pecha esta rolda de minutos finais o candidato do Partido Popular, Juan Manuel Vidal, cando queira. Ben, eu preséntome, pois, novamente como alcalde, como candidato ao do Partido Popular á alcaldía, preséntome porque como político impórtame, como non, os votos, impórtame volver a ser alcalde, para eso me presentei, pero tamén me importa máis que todo eso,
os compromisos que adquirín no seu día cos cesureños. Impórtame a mellora das infraestructuras que temos xa empezado algunhas. Impórtame tamén a mellora da calidade de vida da xente de Cesures, a mellora na súa educación, das súas oportunidades e tamén do seu crecemento personal. Eu, coa perspectiva que dá o tempo, un pouco quero acabar con aquela apatía política de anos atrás, unha xestión baseada simplemente nunha rutina, un equipo ausente e casi de escándalo en escándalo. Non quero unha política pusilánime, quero unha política de man firme. Grazas, señor Vidal. Completamos xa o minuto, o tempo pasa moi rápido. Quero dar as grazas aos tres candidatos que hoxe estiveron aquí presentes, o candidato do Partido Popular, a candidata do BNG e o candidato do PSDG por acudir a esta cita de Canal Rías Baixas e poder ofrecer aos veciños, aos seus veciños e veciñas, as propostas que nesta noite pois lles quixeron transmitir. Moitísimas grazas aos tres. Nos marchamos, non sen antes lembrarlles que os programas electorais, a programación especial de Canal Rías Baixas continúa. Mañá venres emitiremos o debate de Portas, o vindeiro luns, a semana que ven, emitiremos o debate de Catoira, o martes o debate de Lousame e o mércores o de Barro. Vémonos mañá no Contrastes Portas. Graciñas.